Ciudadanos de Boiro reclama a mellora da seguridade de vial na estrada que une Berres co Saltiño, segundo explicou o voceiro desta agrupación, Javier Chouza. Esta estrada está a ver incrementado o tráfico e non conta con beiras rúas, é un perigo para os veciños. Javier Chouza reclama novamente a dotación de Beira Rúas nas estradas de Berres, en Boiro, un vial que nos últimos anos veu incrementado o tráfico rodado por diversos motivos, pero que supón un risco para os peatóns o carecer de Beira Rúas, iluminación e sinalización. Esta carretera de un kilómetro de longitude une os núcleos de Abanqueiro e Cabo de Cruz. Alertamos ao Concello da inseguridade que hai para os peatóns neste tramo que une Berres eh, Boliña con, con Saltiño é unha zona que é peligrosa para os, para os peatóns, como decía. Hai un tráfico cada vez máis, eh, máis fluido, sobre todo en época de verán, cando eh, das zonas de playas de Banqueiro e máis de Cabo de Cruz eh, utilizan este vial para acceder á vía rápida e salir de Boiro. Non vamos tamén a, a suliñar que na época de festas isto ainda é peor. Entonces desde desde o noso grupo municipal estamos a demandar do concello do do grupo municipal do do goberno de Boiro que arregle esta carretera, que teña unha que ten falta de iluminación, falta de aceras, falta de canalización de agua e sobre todo, xa digo, está sin señalizar tamén. Chouza afirma que dende o concello se escudan en que parte da pista está afectada polo pol. Mais dende, ciudadanos consideran que a parte afectada é mínima e hai que buscar unha fórmula para mellorar a seguridade neste vial. Eh, hai unha parte que está afectada por o Pol, por o Plan de Ordenación do, do Litoral. Non é certo, é, eh, hai unha parte moi pequena que é un 20% nada máis, e ademais eh, hai formas de, de solicitar, formas de facelo, hai eh, exencións que se poden eh, pedir para poder arreglar este vial. Me parece, e nos parece a nos, que é un capricho do señor eh, alcalde. Para lograr estas melloras, Ciudadanos buscará o acordo da corporación no próximo pleno, no que vai presentar unha moción para que o goberno local inicie de maneira urgente os estudos técnicos necesarios.